Os mariscadores de Aguiño comezaron a meixa en Sálvora. Comercializáronse onte 395 kilos da vermella, que chegaron a máximos de 15 euros o kilo e mínimos de 13, mentres que a babosa escasea. A actividade no porto de Aguiño viuse reducida pola falta de especies ás que traballar. Onte abriuse unha nova zona para extraer a meixa en Sálvora, onde os mariscadores atoparon bastante recurso da vermella, pero moi pouca da babosa. E bueno, gracias a Dios hubo un repunte bastante bo de ameixa roja con relación a outros anos. Os mariscadores que foron viron que había máis. De feito, ofertáronse aquí ao pé de 400 kilos. Fijo, ofertáronse 395, cun precio máximo de 15 e un precio mínimo que foi a 13, e quedando un precio medio de 14. E despois, con respecto á babosa, bueno, aí sí que seguimos unha tendencia bastante negativa, que non hai moita. Entre todos subastáronse aquí 33 kilos, o que sí que foi sorprendente foi o precio, que foi a 36 euros. Sen embargo, hoxe os mariscadores xa non traballaron con este recurso, xa que a agrupación acordou un prezo mínimo da vermella en lonxa para continuar coa actividade. De 14, como chegou a 13, xa non se foi. Esta tarde a agrupación reuniuse para concretar os pasos a dar con respecto á campaña. Porque non se contaba un precio tan elevado da blanca. Claro, os mariscadores están na casa e están molestos porque non foron ao mar. Como lle pactamos o precio mínimo estipulado na roja, quedaron sin ir. Queren buscar unha medida ou unha solución de ou baixar o precio. O positivo do inicio da campaña foi a recuperación que se viu na ameixa vermella e nos bons prezos que se rexistraron na babosa. A ameixa roja non é que haba moita, pero si notamos un repunto ascendente con relación a outros anos. Hai pouca, pero con relación a outros anos si colleron o tope bastantes mariscadores. Da blanca, da babosa, hai pouca, hai como outros anos ou casi me aventuraría a decir que menos, vai en descenso total. Pero bueno, a ver como vai salindo. Tamén teño que dicir que o primeiro día todo o mundo se botou á roja porque non contaba que da blanca, non sei o que pasará agora nas seguintes jornadas, e como vale tanto a blanca, se fondean máis aterrados, e igual ainda aparece algunha máis. Iso está ainda por diante a campaña por mirar. Que apunta que as perdicións para esta campaña non son malas. O precio é moi alto, e o primeiro día que foron, viron que había máis que outros anos. A ver, en principio, a cousa non vai sendo mal, vai ben. Os da roja non todos, pero sí, con relación ao ano pasado, colleu non máis xente. Subastáronse 400 kilos, e bueno. Campaña que previsiblemente estará aberta ata o mes de xullo e será a agrupación a que decida a data concreta de peche. A navalla tampouco falta na lonxa de Aguiño, un recurso que está a manter a actividade no porto. Estamos traballando a navalla un plan conjunto ca Cofradía de Ribeira. Bueno, a navalla temos 26 días na zona 1 e 2. A zona 1 e 2 comprende a zona aí do Carreiro, e a zona 2 é lá na zona de Sálvora, en Noro, Bionta, Herbosa. Son 26 días, agora imos máis ou menos sobre a mitad, ou un pouco máis, quedarán 10 días, e os topes estánse collendo. Estamos traballando con suministro de aire dende superficie, e si, a navalla, si, prácticamente todo o mundo colle o tope. Cando se vai, todos os mariscadores, recolectores, veñen co tope a terra. Estánse a comercializar en lonxa preto de 380 kilos de navalla ao día. De precio, sobre a máis cara a 14 e a máis barata queda a 10. Prezos que subiron nos últimos días con respecto a outras semanas pola falta de navalla no mercado. A ría de Muros e Noia está cerrada por toxina, entonces as cofradías de Portosín, Portosón e Noia, a navalla teñen a vedada. A navalla é mixta vedada, e claro, hai menos oferta no mercado, e aquí está nos valendo máis, por iso. Agora mesmo hai alrededor de 50 mariscadores indo á campaña da ameixa e á navalla sobre 35 profesionais da Confraría de Aguiño.